Ola, o meu nome é Marta da Costa, son profesora de Lingua Galega e de Literatura no IES Terra de Turonio, de Gondomar, que é un dos centros que promove o certame de poesía breve Beatriz da Serra. Cando puxemos en marcha este certame, unha das cuestións que valoramos foi como denominalo. Queríamos, a ser posible, que fose o nome de unha muller que nos servise tamén o certame para reivindicar a nosa memoria, non? E pensamos no nome de Beatriz da Serra, unha muller anónima, que, sen embargo, guardamos memoria dela cando falamos da historia da nosa lingua, porque cabelle a honra de ser unha das pouquísimas persoas e tamén unha das pouquísimas mulleres que empregou a nosa lingua para escribir nese período que foi os séculos escuros, non? Beatriz escribiulle a quen fora o seu amo, o conde de Gondomar, e nas cartas que lle escribe, que son de inicios do século XVII, pois o que lle pide que interceda en favor da súa familia, non? A pregunta que nos podemos facer a día de hoxe é como era unha muller que nos inicios do século XVII, cando as mulleres non eran ninguén, ela precisamente, ademais, que era unha muller que vivía soa, que tiña o seu home en América, pois toma a decisión de pedir pola súa familia e, ademais, inda que ditas cartas, ditas en galego, non? Desde logo, pensamos que era o millor nome que podía levarnos ao certame, unha baionesa que tivo a coraxe de defender a súa familia e que, ademais, en ningún momento deixou de empregar a súa lingua, a nosa lingua, non? Entón é unha forma de recordar e de reflexionar sobre que a nosa lingua forma parte de nós e todas e todos podemos, como Beatriz da Serra, empregala de maneira que no futuro nos lembren a nós por ter guardado vivo o que é máis importante, o que nos define, a nosa lingua. E este, bueno, pois é o motivo da denominación deste certame. Berros de muller, almas engaioladas, silencios mortais. Pombas e rulas. Xunto unha pequena escola, aquela árbore medraba, dando acubillo a paxaros que as noites se refuxiaban. Rulas que voaban e pombas pousadas, a vila repleta de todas elas, dando vida o ceo e os balcóns, dábanlle un pouco de emoción. Na miña casa un pasariño voou, a cabo dun anaquiño a pasariña chegou. Os dous xuntos traballaron, noite en día sin parar. Trouxeron ramas e paus e folliñas para amar. Hai un monte nesta cidade, en augas de esquecemento, un monte que ninguén lembra e non se escoita ningún lamento. O monte tiña árbores, árbores que están queimadas, as cinzas tiñan de negro as paisaxes esquecidas. Morrían e ninguén falaba. Agora morren na nosa terra e de súpeto recuperan a fala.